Sempre pois contas de que o que levas pois vai o mellor posible, pero pois é mellor para non levar unha decepción moitas veces pois non contar tampouco con todo, non? Pois, a ver, non traballamos cunha sola. Este ano, por exemplo, levamos 12 animales a Moimenta. Traballar na casa estábamos traballando con, creo que eran 18 animales. Pero esta, sí, casualmente é un animal... Nesta debolle moito ao meu irmán, que é quen peleou con ela moito máis que a min aínda. Desde que era unha becerriña pequena, pois sempre, non sei que lle viu, pero xe lle viu algo especial. Sempre foi quedando pois ben, o sea, foi quedando sempre segunda, terceira, por aí, moveuse, levamos un par de anos, o ano pasado salir pois creo que fomos a 5 ou 6 concursos con ela, e sempre quedou segunda ou terceira, creo que foi. Este ano, pois, tiñamos dúas aí, e ao final iban xuntas competían na mesma sección por edad, e quedaron primeira e segunda tamén. E, a ver, sí que se lle ve cousas. Nós xa tes o ollo un pouco acostumbrado a eso, e valo vendo, pero tamén ás veces é máis confiar nun animal e apostar por el que ao mellor o que podas ver nun momento, sabes? O traballo fai moito nestes casos. Moito. Bueno, moitas cousas. No día a día con ela, o carácter que ten a vaca, que iso é... iso sáqueche de quicio. Como? Porque agora que estes días que viña a televisión todos me decían que mansiña é, que boiña é. E eu, se souberades todos os traballiños que nos fixo pasar esta vaquiña, é unha vaca delicada, que a mínima que nada xa está ben, un pouquiño de soplalle un pouco aire do norte e a vaca xa parece que non anda ben. Algúnas veces, a ver, ás veces agora xa é máis máis cousa nosa, que nos parece que todo xa lle fai mal ás veces que outra cosa, pero bueno. Jova. Sí, eso sí, é nervioso, pero a cámara gustalle, a cámara é salir á pista, gustalle. Xa, como di meu irmán sempre, di, según chega á pista xa bota as orellas pa diante e ponse como se quixera decir aquí estou eu, sabes? Entonces, eso sí que o ten. Pero despois, eu creo que co tempo foise facendo, porque, mira, este último ano, no 2025, en setembro, esa vaca foi tamén ao concurso nacional a Gijón. En vez de pasear ela pola pista, paseoume ela a min.